O proxecto Novo Porto de Portonovo fíxose co primeiro premio do concurso de ideas para a remodelación da zona portuaria e a súa contorna convocado por Portos de Galicia e o Concello de Sanxenxo. O xurado deu esta mañá a coñecer o resultado das votacións onde se expuxeron os 6 proxectos presentados. A mellor proposta sería un pouco de cada un, porque trae un pouco de cada un, pero se non é posible as cousas, por lo tanto, o que se elixeu é, creo eu, polo xurado, o proxecto que máis se adapta á sensibilidade e o que queríamos facer no Porto de Portonovo, que non é outra cousa que abrir Portonovo ao mar e respetando o que é a actividade pesqueira xunto coa actividade turística de buscar un espacio tal e recuperar a fachada marítima e recuperar o Portonovo, pois deso, de hai anos e tal, e que se foi perdendo pouco a pouco. Malia a calidade das 6 propostas, esta é a mellor valorada e a que, polo tanto, levará o premio de 25.000 euros. Busca a integración do porto, o casco urbano e as praias a través de prazas e zonas verdes e peonís. Plantear una pasarela con visión al mar y visión a toda la actividad portuaria paralela al dique de abrigo, y albergan debajo de esa pasarela, porque tiene galivo suficiente, lo que es la nave de redes y todos los departamentos que ahora mismo están en esta parte y que se sacrifican o se demuelen con esta actuación. En principio el varadero lo mantienen donde está, generan una plataforma única, cambian el eje del vial para generar una zona de uso municipal. A súa execución suporía un investimento de case 14 millóns de euros, así e todo, o proxecto final podería ser susceptible de modificacións ou cambios. Isto non é obligación como outros concursos, por exemplo, na Auta Sanxenxo, cando se fixo o concurso de ideas, hubo que darlle o proxecto constructivo que está ahora en execución do proxecto ao ganador do concurso. Nesto, coidamos moito que non teñamos que darlle o proxecto definitivo ao ganador do concurso. Por que? Porque ao ser un proxecto tan grande, con tanto ámbito de actuación, é moi difícil. Por iso tamén queremos que se presentaron só os 6 estudios, porque é moi difícil. O proxecto gañador reserva máis de 15.000 metros cadrados para espazos peonís ou verdes. Para a actividade pesqueira e de usos portuarios contemplanse case 22.000 metros cadrados. Ademais, propón a creación dun aparcadoiro soterrado con 300 prazas dispoñibles nun só andar. Os proxectos Dunas e Tales lograron o segundo e terceiro posto no concurso. Levarán respectivamente 10.000 e 5.000 euros.